qué? Por qué hoxe me poño unha toalla e me poño a dar voltas ao redor dunha fonte. Como todo o mundo, cando nací en Mourente, da miña xeración, pues, falarnos en castelán. A primeira vez que fun a Portugal, debía ter sobre aí por volta de 10 anos, fomos a Valencia a comprar toallas, así que tamén para min foi o primeiro contacto con Portugal, pues, as toallas e as camisetas de algodón. Lembro a primeira vez que fun, daquela ainda había, porque xa a parte dilatado tamén son vello, e xa ainda había controles de fronteira, pasabas moitísimo tempo para agardar na fronteira, e lembro cando entrabas en Portugal, lembro comentado a miña nai que dicía: non entendo por que os portugueses din Valença e escreben Valenca. Ese algo que me quedou grabado para toda a vida. Depois, cando comecei, o ano seguinte comecei a estudar francés, e xa souben por qué. Porque dicían Valença, escribían Valença, evidentemente. E foi grazas ao francés, ainda que vos parece difícil, que eu me tornei reintegracionista. E vou explicar por qué un pode ser reintegracionista a través do francés. Venga, por favor. Queremos saber. Queremos saber. Ben, o caso é que o primeiro é que cando comecei a aprender francés, que foi a miña primeira lingua estranxeira, un aprende familiarizarse cunha ortografía que é totalmente distinta da española, foi a primeira ortografía diferente da española que coñecí, e curiosamente coincide moi nos trazos xerais coa correspondencia, non son letra, coa ortografía portuguesa, non? Entón iso facilitoume acceder de entrada xa aos textos portugueses. Despois, cando cheguei á universidade, pois foi cando coñecín xa os primeiros reintegracionistas. A primeira reintegracionista amiga que tiven, eu daquela era xa era monolingüe en galego, xa era super pro Real Academia, e non entendía por que había xente que escribía portuguesa. Que me explicou moi vehementemente, tío, que dice, foi Silvia Capón, que hoxe non está aquí, pero que lle quero mandar un abrazo moi forte. Foi a primeira reintegracionista amiga que tive e que me foi explicando por que. Foi a persoa que me agasallou coas normas ortográficas, co estudo crítico, co estudo crítico as normas ortográficas, que lín, que devorei, claro, que quedei coa dúbida sentada aí, non? Pero continuei aferrado a norma RAC. Depois continuei os meus estudos, acabei, por fin, e depois fun ao Quebec, de estadía. E aí foi, no ano 97, cando eu vin, como Saulo, cando eu vin a luz, porque foi cando me di de conta de que os franceses non comprendían a xente do Quebec. Os de Quebec insistían que eles falaban francés, escribían a francesa, pero os franceses non os comprendían. Pasaba aínda máis forte na provincia veciña, en Nova Brunswick, aínda pasaba máis, porque os de Quebec xa tampouco comprendían os de Nova Brunswick, pero todos dicían que falaba francés. Eu tampouco, por suposto, os comprendía. Iso fixome ver que, meu Deus, se nos comprendemos os portugueses, os portugueses comprenden a nós, e nos dicemos que falamos dúas línguas diferentes, estes que non se comprenden e que precisan de filmes lexendados e teiman en dicer que falan a mesma lingua, por algo será que lle sea beneficioso. A partir de aí xa me convencí de que o beneficio, polo menos persoal para min, era escrever en norma reintegracionista. E a volta desa estadía dun mes comecei a escrever, ao menos no meu ámbito privado, porque evidentemente no ámbito público como profesor non se me está permitido, na norma GAL. O que pasa é que, claro, naquela altura tamén había unha chea de normas, non? Hai xente que estaba comigo no colectivo gay nesa altura e había, non sei cantas normas había, estaba de mínimos a mínimos A, mínimos B, norma... Agora as cousas vanse simplificando, afortunadamente. Entón, tiven que escoller aí un pouco, e ainda hoxe teño unha especie de mecanis. Pero bueno, está claro que o principal para mí, cando me levanto, é NH, LA, C, cedilla, M final, trazo, entre verbo e pronome, e regras de acentuación a portuguesa. O do tilde na salidade foi me convencendo co tempo tamén, cando estudei a ortografía occitana,
Entón aí tamén me confundí de que, bueno, pues é mellor escribir Irmao con tilde nasalidade porque refletía as diferentes pronuncias da Galiza, porque meu pai é de Lugo, entón di Irmao, a miña nai é de Pontevedra, e di Irmán, entón aí vin a posibilidad de decir, podemos escribir todos igual e pronunciar diferente con Irmao con tilde nasalidade. Iso aprendino cos occitanistas. Así até hoxe. Depois, bueno, depois tamén me fun convencendo, porque son profesores de idiomas, e os profesores de idiomas somos moi monas, sempre estamos facendo a mona nas aulas, tamén me convencí de que para que isto se difunda hai que optar pola vía ludo reintegracionista. Daí que cando comecé a facer música por computador, non o dubidei, claro, teña que escrever e facer as letras en reintegrado, e tamén facer tamén terapia persoal, porque o reintegracionismo sempre o vivín como algo en solitario. Porque casi sempre tive poucos, non digo que non xades máis persoas ou indeseáveis, pero sempre tive poucos amigos e poucas amigas reintegracionistas. A maioría dos meus amigas e das miñas amigas pois ou falan castelán directamente, porque eu son de Pontevedra, claro, ou escreven en norma rac, ou, bueno, cando escreven. O caso que o feito de encontrarme aquí con todos vos, proclamando o meu orgullo, lembrame moito cando estaba no colectivo gay de Compostela, que facíamos os primeiros días de orgullo, algún anda por aquí, que a mí lembrame moitísimo esas primeiras celebrazóns, e debo dicer que o principio comezamos así e acabamos como acabamos, casando e tendo fillos.